dedicarlle un día ao medio ambiente teóricamente deberían ser todos, xa que para nós debería ser o máis importante que hai, para recordarnos que gracias ao medio ambiente nos vivimos. E da súa boa saúde tamén depende a nosa boa saúde. Entón, pois, debemos coñecelo para poder querelo para poder respetalo e deixar tamén ás xeracións vindeiras un medio ambiente saudable para que eles poidan vivir tamén unha vida saudable. Facemos rutas de senderismo guiadas, interpretativas do medio, sobre todo na Serra do Xistral, aquí na Fraga da Tuxiza e na Fraga das Lerias. Cando vamos por aí que levamos a xente, un pouco enseñámoslles o que son as plantas, os animais que vamos vendo, por exemplo, os escaravellos, as bolboretas, os paxaros. Tamén todo iso facemos un pouco para que a xente coñeza o que ten ao seu redor, é un pouco para que empece a importar, darlle unha pouca de importancia e protexelo tamén. Dicir, bueno, esta planta non pode arrancala porque é moi boa para isto, ou é moi boa para este animal que a súa vez é bon para este. En xeral, bueno, en consonancia é un principio que é bon para todos, que se é bon para a terra ou é bon para o animal, tamén é bon para nós. Aquí nas zonas rurales ainda deberíamos ter máis presente o medio ambiente no que facemos, xa que a maioría da xente, ou moita da xente, a súa actividade principal, o que ten madeira, o que ten unha horta na casa para poder comer uns tomates que non ten que comprar, que ven todos sulfatados ou que seña, ou incluso que ten ganado, que non seña a súa actividade principal, depende moito do medio ambiente, ainda que non o teña presente, depende del para eso. Xa que os animales, as plantas, o medio ambiente, lóxicamente non existiría, ni nós tampouco, vamos.